Señorías, Mark Blyth é un escocés de 46 anos, nado en Downing, 1967, nunha familia moi humilde, orfo de nai e ouse como paterna, nunha endín relativa pobreza. En realidad, ia a escola con zapatos furados no pleno inverno escocés. O único ingreso fixo era unha pensión de xubilación da súa avoa. El día actualmente, I am a welfare kid. I am also proud of that fact. Agora, é profesor nunha universidade de Boston, na Xusa. E vende publicar este mesmo ano un libro que é un auténtico examen exhaustivo, analítico, diagnóstico, 250 páxinas que non teñen unha soa frase que sobre, que se titula Austerity, the History of a Dangerous Idea. Non foi editado por unha pequena editorial panfletaria, sino por a Oxford University Press. E ele di tamén, what made it possible for me to become the man I am today is the very thing now blamed for creating the crisis itself. The so-called runaway, bloated, paternalistic, out-of-control welfare state. Bueno, como señorías, especialmente os membros do goberno, ainda que esteña ausente, sempre están presentes, son como as aparicións da Virxen de Fátima. Vostedes que dominan perfectamente inglés serán capaces de cifrar este meu inglés enferruxado porque non tiven as oportunidades da botella do Scotch Adnar para perfeccionar. O proxecto de orzamento da Comunidade Autónoma de Galiza para 2014 presentado pola Xunta de Galiza non ser remodelado terá efectos devastadores sobre o nivel de benestar material, social e cultural da cidadanía galega. O señor Blyth, que ademais é profesor non só de ciencias sociais, sino concretamente de ciencia política e analiza as cuestións dentro do trasfondo da causación sociopolítica das políticas económicas, di, e agora xa non uso inglés, porque igual que eu mesmo non me lo entendido, é que podo meter o zoco. Di, o desemprego en todo o mundo desenvolvido leva cada dado moitos casos un nivel récord. As políticas de austeridade únicamente empeoraron eses problemas, destruir o welfare state en aras de producir máis crecemento e oportunidades é un burro injurioso e atraxante. É o burro injurioso e atraxante que a disque conselleira de Facenda repite como un modo corrobástico cada vez que ten que falar aquí, especialmente na presención destes impresentables orzamentos. Cando a irracionalidade se empodeira no poder, ocurre aquilo que Goya retrataba nunha das súas tremendas estampas de grabados: o soño da razón enxendra monstruos. Estamos en presencia dun monstruoso producto dese soño, ou dormir, sono, máis ben, no galego, habría que decirlo sono, ainda que a expresión de Goya ou Pérez da estampa resulta relativamente equívoca. A crise que deu nacemento a toda recesión foi coaxada, como é ben sabido, por un proceso de financiarización, propiciado para as políticas ultraliberais conducentes a hipertrofia de regulación e globalización do capital e dos mercados financeros, coa conseguinte primacía da especulación sobre os investimentos productivos, a proliferación da economía de casino e a comiza e inmoralidade fora de cancha das oligarquías financieras, deso que se chama plutocracia e netamente digan que non saben de que vai, e que acabaron por facer reventar a burbuja e logo reclamados en resgatadas polos gobernos, transformando seus buracos negros en débeda soberana. Vendi precisamente que hai unha falacia fundamental. Esta crise e a débeda que engendrou foi unha crise bancaria que remata en crise bancaria, que polo menos está de la soberana, porque foron os estados que tuvieron que resgatar os bancos. No caso norteamericano dicía too big to fail, e el di, no caso da Unión Europea, too big to bear. Pero sí que bailaron os señafiuza os gobernos
a una banca pútrida, a gran finanza, que estamos a pagar todos. En Galicia, destrucción de emprego, de monta de salarios, pensións e prestación de servicios públicos sociais está a provocar unha caída constante de rendas salariais, dos ingresos das familias e das prestacións gratuitas de servizo que se traduce nunha sistemática perda de poder adquisitivo e reducción do gasto de consumo agregado, que a súa vez fai caer o investimento no tecido empresarial. Noutros termos, leva aparellado o esbarrullamento da demanda privada tanto de consumo como de investimento, co que xera un círculo vicioso depresivo do que só se pode sair con decidido puro anticíclico das administracións públicas. Pero, frente a esta situación, que o que fai o señor Núñez Feixóo? Agora dixen Feixóo porque me despistei. Tenho que dicir correctamente Feijóo. A caída xa cala o 6%. Pois, agora, para 2014, o gasto non financiero vole cair en máis de 2,5% en termos reais. O consumo das familias dun 2,5%, para decir o conselleiro, incluso, só un 2,5% máis. Ao que compre engadido o ascenso ao consumo público, un 2,3% e o investimento privado público, un 5,4%. En suma, a demanda interna real será, por lo menos, un 3%. Ese proceso é o que os economistas máis lúcidos e honestos denominan metafóricamente o camiño cara ao inferno, no que afondan as políticas ultraliberais impostas na UE pola famosa troita. Ahora falan de que van vir 100 millóns. Non, porque para os que van vir eses 100 millóns xa son os que están facendo agosto coa crise, que somos de arriba, naturalmente. E cando vostedes calculan todo en términos de porcentaxe de medio do PIB e non ten en conta a distribución personal nin a distribución funcional da renda, entón evidentemente poden dicir calquer cousa, da igual. Podese concentrar todo o medio no 1% máis rico do planeta e o 99% produce a miseria, pero sin embargo os tempos son millóns, son chegados, diría aquel clásico galego que nunca pensaría que fose esta a traducción. Pois nada de todo isto importa a Xunta. Nestes orzamentos, o señor Núñez teima obedecer dócilmente as consignas irracionais que empurran a sociedade e a cidadanía galegas varios chanzos máis abaixo nese camiño cara ao inferno. Inferno no que sectores cada día máis amplos da cidadanía xa están, e o resto, agas minorías privilexiadas amamantadas polas oligarquías financeiras que fan o seu agosto con empobrecemento como un cidadán, atópanse a piques de entraren por esa porta infernal na que, conforme o Dante, un leteiro fai a famosa advertencia: das fiati o in esperanza, abandoare calquer esperanza de retornar eles para fora, naturalmente. O falaste argumento da Xunta, como todos os gobernos que practican brutais políticas ultraliberais austericidas, é que iso todo é consecuencia da crise, da que sempre falan como se tratara dunha catástrofe natural, por exemplo, un terremoto. Pero é absolutamente falso. No mesmo período en que o PIB caiu un 6%, os orzamentos se esbordallaron en un 37%. Ou seja, a pisar vostedes o acelerador, costa baixo sin freno, en vez de intentar poñer, por lo menos, a marcha atrás e remontar en que fose a recu. Padecemos, por tanto, unha recesión dura, pero o descenso dos orzamentos multiplica por 6 o do PIB. O que tenta agochar ese falado argumento da austericidade da Xunta é nada menos que unha estrategia premeditada para destruir o sector público na economía e sociedade, que tenga a súa lógica, convertir os bens e servicios públicos en negocio suculento para os axentes amigos do PP, que en reciprocidade financian ilegalmente en tantos casos, agora públicamente coñecidos. Pero o Partido Popular di que miña o Xirx Ruz, manda truco. Agora miña tamén o Xirx Ruz. Que non miente por visto o señor Rajoy, o señor dos idios. Estamos en Galiza con o goberno do señor Núñez a padecer un retroceso brutal no peso do sector público na economía. E non son empresas públicas virtualmente xa inexistentes, senón a administración dos servicios públicos e sociais sometidos a un criminal proceso de privatización e de mercantilización deses servicios que teñen naturaleza de bens sociais inexcusablemente gratuitos para o común sociedadano. Convertir en mercadorías que, por tanto, os cidadãos teñan que pagar por elas, servicios públicos e sociais que deberían ser gratuitos para que os necesitan e deberían ser financiados con ingresos fiscais progresivos e non regresivos, e facelo precisamente cando deterioran as condicións de ingresos e de medios de vida do común cidadão, fai máis necesaria que nunca poderen disponer deles gratuitamente, constituir un auténtico crime social que o goberno da Xunta comete consciente, desaprensiva e impunemente, por lo menos até agora.
As cifras da Xunta expresan con claridade este fenómeno perverso, pero non podo estenderme se non me dá tempo a ver convertir o debate de totalidade que antes duraba de 3 a 4 días nun despacho de trámite dunha xornada apretada. Non teño tempo para iso. Pero, simplemente, cando chegou o señor Feijó, o Núñez, como prefira, no 2009, a Xunta xestionaba un de cada 5 euros producidos na Galiza. No 14 non xestionaba máis que un de cada 6. Compre retornarnos 3 lustros atrás, e iso sin descontar a descalada porcentaxe que dentro do gasto orzamentario representan o 14 o servicio da deuda, que non son gastos para servir os cidadáns e os mercados financieros. Que logo direi algo máis ao respecto. Nos 4 anos e medio do goberno do Núñez Feijóo recubamos 15 anos na capacidade de xestionar os recursos públicos e encollemos nun terzo a nosa capacidade financeira para autogobernarnos. Estamos a padecer un retroceso de dimensións históricas en benestar e en autogoberno. É unha especie de suicidio ou homicidio económico, social e político do que, aínda que o deteñamos, custará inmenso recuperarnos. Esa sí que vai ser unha esmagadora herdanza empezoñada e non a la que falsariamente se laian o tío o señor Núñez e o PP de tener recibido eles. A recesión económica agravada polas políticas austericidas da Xunta están conxuntamente na cerna causal dunha das facianas máis tráxicas da catástrofe social que está a padecer a extra sociedade galega: a brutal destrucción de emprego e o insoportable aumento correlativo do paro. Son dous apontamentos como nos traen. Dende que o señor Núñez preside a Xunta, deben se destruir en Galiza máis de 150.000 empregos, o que equivale a 13% dos que había cando chegou. Nun cuadrienio fixo non retroceder máis dunha década. Segundo, esa tan negativa evolución agrávese nun sector clave para toda a economía moderna, o industrial. Co señor Núñez perdemos un de cada 4 empregos no sector industrial que existían cando chegou. Se aínda engadimos o proceso de exterminio dos dous outros sectores chaves, especialmente unha economía como a galega, unha sociedade como a galega, que son o agrario e o pesqueiro, o panorama resulta estarrecedor. A comezo do 2009, o desemprego cifrábase nunhas 163.000 persoas, 4 anos máis tarde son 224.700 máis. Ou seja, en 4 anos este goberno engendrou case que tanto desemprego como existía acumulado cando efectuou. En tasas de paro era 12 con pico ao comezo, agora chega o 22,3 e no entre de facernos esta exposición aínda a cousa está a empeorar. Unha traxedia para 90.000 fogares nos que todos os membros están no paro, 127.000 que son parados de longa duración, 115.000 que teñen máis de 45 anos e ainda máis para os 140.000 que non cobran ninguna prestación. E non digamos xa para toda a mocedade sin outra opción que emigrar nin outro futuro, se non emigran, que pasaren directamente do paro á xubilación sin pensión. Pero a resposta orzamentaria a todo iso é agraxante. Comparándonos 2014 con 2009, inicio da era Núñez, a reducción resulta ser do 56 e pico %, señan máis da mitade en algúns programas de para fomentar o emprego, sobarda o 80% a reducción de forma. Resulta evidente que esta Xunta tenta desmontar o servicio público e as políticas activas referentes ao emprego. As cifras indican que cómpre atender ao 77% de parado con 70% menos de recursos. Ou noutras verbas, que no 2009 as políticas activas de emprego dispuñan de 3.000 euros por parado, en 2014 dispoñen de 650 euros, ou seja, casi 5 veces menos. Agora ben, a máis desemprego, máis pobreza, por tanto, máis necesidade de financiamento para os servicios sociais, non? Pois non, tampouco. Entre o 2009 e o 2014, o gasto social redúcese nun 16%. Dos 2.200 e pico millóns de euros que se reduce o gasto non financiero nese período, ou seja, o gasto que non está dedicado a pagar os bancos, ou a banca, ou a plutocracia,
Más de la mitad de esa reducción corresponde a reducción de gasto social. Dentro de esa reducción, o gasto destinado a producción de bienes públicos de carácter social, reduces en euros constantes un 25%, por sexta o cuarta parte. Y o destinado a protección o promoción social, no, máis do 35% en euros constantes, o sea, máis dun terzo. A vista destes dados, resulta indecente a propaganda da Xunta, que repite mecánicamente a consellería. Non leo, naturalmente, a Marmeiz, ainda que sabe moi ben inglés, non me interesa. A vista deste ano mesmo, A vista deste dado resulta indecente a propaganda da Xunta teimando a afirmar falazmente que o gasto social para 2014 aumenta en proporción. Pois non. A educación leva perdido nos mandatos do señor Núñez perto de 400 millóns de euros, 23% en termos reais. A sanidade, 20% en términos reais. Os fondos para a política de vivienda foron rebaixados neses 4 anos ao 20% do que dispuña ao comezo. Ou seja, esa é a caritativa política de vivienda social de Núñez Feijóo, mentras os desafiuzamentos ou despeches continúan a escalla e as viviendas valeiras propiedade da banca proliferan como choupinas. O goberno do señor Núñez non só segue desnutrir as funcións sociais para as que existen goberno e administración, porque senón para que tal? Para autoalimentarse e reproducirse como unha planta carnívora. Senón que manipula os datos para mentir e engañar os cidadãos, camuflando o feito cardinal de que gasta cada vez máis en servir os especuladores poderes financieros o que debe destinar unha cidadanía cada vez máis agredida, desleixada e empobrecida pola política austericida que a Xunta aplica inmisericordemente. A conculcación da máis elemental ética por parte dese mendaz poder político nas súas obrigas cos cidadãos acada así o paroxismo nestes orzamentos. Unha das tremendas consecuencias perniciosas desta aberrante política orzamentaria consiste en que descapitaliza. De todas maneiras, eu quería dicirles que a respecto da manipulación que fan vostedes dos gastos en servicio social, a manipulación consiste en dúas cousas. Primeiro, non comparan coa serie dos dados, sino coa actual. Segundo, máis mendaz, compara só co gasto non financeiro e non co total do gasto. Claro, como todas as partidas importantes de gasto deste, e como a única que aumenta incomensurablemente, xa o dixo o señor Forquero, non vou repetir, é precisamente o servicio da débeda, vostedes retiran o que gastan o servicio da débeda dentro do resto, resulta que parece que o gasto social aumenta. Eso é unha patraña, é unha ofensa, non só a inteligencia, sino a dignidade dos cidadãos. Son reos dunha indecencia absolutamente increíble. Non se pode manipular as cousas desa maneira en política. Non se pode engañar a todo ellos con o tempo. Creo que lo dixera Lincoln. O que pasa é que Lincoln non merece ni pegar en el tiro, claro. Pero a cuestión dos investimentos. A cuestión dos investimentos é moi importante, porque resulta que a consecuencia é que descapitalizan sistemática e progresivamente o país. O orzamento prevé para 2014 un investimento de só 1.200 e pico millóns de euros, a cifra máis baixa en toda a historia recente do noso país. O proceso desinvestidor resulta na realidade moito máis grave cando comparamos o 14 con o 9. Para 2014, a cifra orzamentada para investimentos desde a menos da mitad do que era no 2009, cunha reducción en euros constantes do 64%. Se comparamos ese investimento público previsto para o 14 cos do servicio da débeda, hoxe son 1.261 millóns por xunto a capítulo 6 e 7, investimentos reais de transferencia de capital para investimentos, financiar investimentos, operaciones de capital activas. 1.261. Cos 2.102 millóns previstos para o servicio da débeda, a aberrante política financiera este goberno resulta ainda máis escandalosamente evidente. Pero algo que está perfectamente demostrado no fondo libro de Macri é que precisamente a austeridade é unha barbaridade que dá lugar a que cada vez os resultados sexan os contrarios daqueles para os que se di que se practica austeridade. Pero iso é de Tatón, é o primeiro curso de macroeconómica. Nada máis, pero ustedes non lhes importan porque a macroeconomía vai contra as súas creencias e actúan como os racionales teóricos de Trento. Frente á razón, o dogma.
frente ao método de análise e racionamento objetivo, pois a apologética non é o máis preestablecido. E logo, como que paga, é o común, como dixo, unha diputada seica, súa, nas Cortes, que se fala. Pero precisamente a brutal caída orzamentaria da formación bruta de capital, ou seja, do saldo das operacións de capital, obedece a necesidade de redimensionar, ou seja, ajustar a baixa, recortar eses capítulos de investimentos e transferencias de capital. Ajustar a que? A capacidade de endeudamento anualmente autorizada, a cal combinada con constante descenso dos ingresos non financieros, ou seja, fundamentalmente os ingresos ordinarios tributarios, esgana cada ano máis o fluxo investidor público. Mesmamente, cando a recesión que padece o sector privado e, por tanto, o investimento empresarial, maiormente exixiría ser compensado ou contrapesado por un aumento do potencial investidor público. Ou seja, maiormente exixiría unha política investidora pública proactiva e anticíclica. De proseguir esta tendencia negativa, na capacidade orzamentaria de xerar a forro público para financiar investimento público tamén, os orzamentos só serán capaces de financiar a mera existencia dunha administración a cada pouco máis enganida, raquítica e non as funcións cardinais para as que foi construída, convertindose, como antes aviente, nunha axeito de planta carnívora. Só terá vida vegetativa máis nutrirase de sustancia humana a dos cidadanos aos que o estericidio practicado pola Xunta lle chucha o sangue e as enerxías. É a mostra máis evidente, e eu cuento, do estrepitoso e calamitoso fracaso anunciado, porque teóricamente estaba diagnosticado e previsto, da estúpida estrategia da famosa consolidación imposta polos economistas zombies, estiguis dixe, e non veira, repito, da troika a través da anticonstitucional reforma da Constitución imposta con oportunidade de alevosía no tono do patriarca, diría Gabo García Márquez, do 2011, que reduciu a cinzas a soberanía das Cortes Españolas e a autonomía da Comunidade Autónoma de Galicia. Porque precisamente a evolución da débeda pública non soberana revela a cara oculta desta lúa sonámbula que é a política orzamentaria robóticamente aplicada polo señor Núñez e os seus acólitos. E dixen débeda pública non soberana porque a Xunta non ten soberanía en este Parlamento tampouco. O sea que ni siquiera soberana nominalmente a débeda que realmente non é soberana nem a nivel do Estado español como a débeda dos fraudes dos bancos, además, a través dos españoles, etcétera, etcétera, etcétera. Esta Xunta do PP endebedou o noso país como nunca antes o fixera ninguén, pero como xa foi dito, non vou reiterar, só digo que para o final do 2014 a débeda acumulada contabilizada na Administración Xeral da Comunidade Autónoma cadrá 10.000 e pico millóns de euros, ou seña, máis do 18% do PIB galego. Non sei se o señor Núñez sabe o que significa PIB. O cal é a diferencia entre PIB, Producto Interior Bruto, Producto Nacional Bruto, Producto Nacional Neto, Renta Nacional, Renta Disponible, Gasto Total, etc. etc. Porque, claro, o problema non é que non sei se o sabe conseguir. O endebedamento bruto ascenderá a 2.500 millóns con aumento do 70% sobre o 2013. As amortizacións ao aumento do 110% sobre 2013. Parabéns, velaí, o estrepitoso éxito da consolidación fiscal e financeira. Froito dos drásticos sacrificios impostos aos cidadáns, a penúria da maioría social, o paroxismo do paro, as asfixias das penes, o acelerado medio das bolsas de pobreza, o repago por servicios sanitarios e educativos, o desmantelamento do tecido cultural e da investigación científica, e todos os demais benfeitos dos que está a disfrutar a cidadanía galega. Eis a solvencia, eis o Galicia cumpre, eis o saneamento das finanzas públicas, eis a austeridade. Mas por riba o endebedamento real, final que non monárquico, a longo prazo da comunidade autónoma galega inclui outras magnitudes que están ocultas nos orzamentos. Primeiro está a débeda das empresas públicas autonómicas que non computan o protocolo do déficit excesivo, pero que son débeda que se pode estimar con 200 millóns de euros. En segundo lugar, o endebedamento oculto máis cuantioso é o que se dira dos chamados agora que proliferan contratos de colaboración público-privada. Esa débeda que é empresarial, pero que está financiada e responde, en última instancia, a Administración da Xunta, atinxe hoxe o financiamento do proxecto do novo hospital de Lugo, a construcción das autovías de la nova frontera portuguesa a meta Costa da Morte. Unha débeda que a propia Xunta estima en 3.000 e pico millóns, máis sen incluir o canon do hospital vives polos sucesivos aumentos do IPC,
porque a cifra total ascendería a unos 3.500 millones de euros. Y sin contar tampoco las deudas de Xestur, que ahora que liquidadas todas, se privatiza la gestión no solo público comprado por la Xestur, y ahora hay que introducirlo a una parodia de Xestur, una sola. Y hay una tercera deuda relevante, que se deriva de la devolución de los anticipos excesivos feitos por Estado Xunto en sus ejercicios en 2008-2009, por unos 1.500 millones de euros más. En total, elevarías así a deuda computada, no más de 5.000 millones de euros, acabándose un total de más de 15.000 millones al remate del 14, que equivale a 27% del PIB y a 213% de los ingresos corrientes estimados los orzamentos para 2014. Ese es el saneamiento financiero de las políticas del señor Feijóo. Pero claro, si una ciudadanía no tiene nociones elementales que no tiene por qué tener, no simplemente de economía, ellos lanzan un narcótico del narcopresidencia, en el sentido de la propaganda, como otros, que están repitiendo constantemente, así te puede pensar que quien tiene razón es lo que cuenta la señora consejera. Y no los razonamientos y la disección de la realidad. Y yo contraste con Marco, científico, teórico, que estamos intentando hacer para que nos gestionen los distintos portavoces de oposición. En resumen, falar solo de deuda que computa efectos de la Unión Europea constituye una visión falsa e interesada de la auténtica situación financiera de la comunidad autónoma galega. O concepto de solvencia financiera a largo plazo requiere tener en cuenta estas otras dimensiones que vimos después. Ocultadas constituyen inmoralidades traducibles en aquello tan ruin y desaprensivo de que os que vengan detrás ya paguen. Eso sí que es una herdanza pobre y altamente tóxica que aberrante trambullera estrategia financiera presente en la Unión de esos que tenían que hacerse cargo de él. Intentaré rematar haciendo una breve sinopsis de los ingresos. ¿Y qué le va a feito? ¿Qué está a hacer? ¿Y qué va a hacer para 2014 el gobierno señor Nils para intentar incrementar sus ingresos ordinarios, los no financieros, primordialmente tributarios, que son la única fuente utilizable para disponer de mirante capacidad de gasto, para poder generar ahorro público y por lo tanto capacidad de financiar investimento? Hasta 2013, nada. Ahora, para 2014, algo peor que nada. Yo, si me da tiempo, y si no, continuaré en la siguiente intervención, esto es simplemente un diálogo de xornos, que no tengo ninguna intención de entrar en polémica con la señora consejera. Como cuestión previa, repararía la estructura actual del sistema tributario español, que funciona como corsé de las casas más hermanadas que tengo. Asunta. Compra lembrar el artículo 31 o la Constitución, que uno comprende, pero respeto. Y todos contribuirán, todos, al sustentamiento de los gastos públicos de acuerdo con su capacidad económica. Sí, lo primero que no tributa es el Partido Popular, que mete los cartos negros a las costas del señor Bárcenas, como si el señor Bárcenas fijese negocios en un sitio, con Bill Gates en vez de con los excesivos direcciones del Partido Popular. De acuerdo con su capacidad económica, mediante un sistema tributario justo, inspirados en los principios de igualdad y progresividad, que advertí que en ningún caso se quedase confiscado. Estaba previsto para que a derecha los ricos dijeran, no, pues van a confiscar. Están también violando eso, que están confiscando y los de abajo. Es confiscatorio para de los para abajo. Evidentemente no es confiscatorio para los que se benefician de que ese precepto constitucional está prácticamente abolido o derogado tanto en la práctica como en la normativa de las propias figuras tributarias actuales. La presión fiscal es tanto mayor, cuanto más elevados son los niveles de ingresos y patrimonios contribuidos. Acaba de haber antes un programa de salvados que cualquier día a mafia liquida, ¿eh? Y los entrevistados, porque celebramos a esos extremos. Pero, además, o peor es que la propia regulación legal de la estructura del sistema, a rentas del capital de las grandes empresas, ainda sin contarnos con la camuflaje de la aplicada en las contabilidades, resultan amnistiadas en proporciones escandalosas por la propia regulación de los correspondientes impuestos, mientras el trabajo aporta un inmenso impacto en la demanda, por favor. Quedanme 35 segundos, pues si puedes darnos un poquito para decidir. A altura de la humildad, la declaración por IRPF supone solo o 42 de total, mientras hoy más impuestos especiales supuñan con 43%, si se más. Pero además, esas cifras engañan, porque dentro de IRPF hay retenciones feitas salariados, tanto los activos como los jubilados,
representaba 82% do total de imposto progresivo. E a los pensionistas 10%, por tanto, o 92% do imposto único progresivo está aportado por os traballadores activos e os traballadores xubilados. Pero que na distribución da renda funcional, os ingresos do traballo representan o 46% do PIB. E os da capital, o mixtas, o 56%. Por lo tanto, os ingresos das clases sociais que vienen do seu traballo, representando só o 46% do PIB, aportan o 92% da recaudación do único imposto progresivo do sistema tributario vigente. Este é o modelo welfare state do actual regime político da segunda restauración borbónica, encetado por os gobernos andar e reproducido en doutor 2011 do actual goberno de Rajoy. Pois nese contexto, remato, señor presidente, en ese contexto, ¿qué le ha feito o señor Núñez? Para o 14, outra traballada capciosa e demagóxica. Primeiro, prevé recadar 48 millóns menos o IRPF, mentre se incrementa a recadación 87 millóns por os impostos especiais. O total de imposición directa, non só o IRPF, medraría non con 3, a indirecta faría un 7,5, 5 veces máis longas máis. E, en compensación, a xunta fai a demagóxica operación na imposición directa de rebaixar un 0,5 a tarifa de IRPF no tramo inferior, boa parte do local xa atinxa contribuintes que están exentos por seu baixo nivel de ingresos, e ademais faise cometendo unha trapallada no grado técnico xurídico que terá que corrixir para non ficar en polos por incompetencia de técnico. Outras, que remato de verdade, consideracións analíticas que podríamos facer aquí, aforrámoslas, porque intentaremos facerlas. Non tremenda e totalidade non devolutiva que na liña do proposto por nos membros o ano pasado, onde toques autorizadores aportan unha batería de medidas que permitirían facer o que a xunta non fai neste sustamento. Que han tremendado os ingresos non financieros, non xento que se poida, cando menos, minorar os brutais recortes que opera a xunta no orzamento de gastos destinados a cubrir as necesidades de servizos que reclama a cidadanía do común e non a plutocracia. Moitas gracias, señor presidente. Señor presidente, señora consellera.